Continúa a busca dos 3 mariñeiros desaparecidos tras o naufraxio na desembocadura do Miño do pesqueiro Vila de Camiña. Son 3 cidadáns indonesios os que buscan equipos de emerxencias portugueses e galegos. Os traballos de rastrexo este luns son complicados debido ás malas condicións meteorolóxicas. A outros 2 tripulantes da embarcación lograron rescatalos con vida. O barco foi contra as pedras nunha zona rochosa entre Camiña e a Guarda. Investígase agora as circunstancias do afundimento. Nas primeiras horas tentamos ir à ilha da Ínsua, mas as condições meteorológicas e oceanográficas já não permitem o desembarque na ilha em segurança dos operacionais, pelo que vamos ter que esperar por uma nova janela de oportunidade para poder avaliar condições de eventualmente fazermos um mergulho nas proximidades do naufrágio. Ola, boa tarde, luns 15 de decembro, comeza o Galicia Noticias. Un motorista perdeu a vida nun accidente de tráfico rexistrado nas últimas horas en Coirós, na Coruña. O home perdeu o control da moto e bateu contra o enreixado metálico dunha propiedade. O impacto foi tal que arrincou parte do portalón, aí o ven. O falecido é un home de mediana idade que vivía moi preto do lugar do sinistro. Eu que sei é todo por o que me dixo a filla, sabes? Estaba que pasou, eu veo ali tirado de casualidade e nada, chamou ao 112, estaba vivo cando chegaron e nada, eu a él non o vin, eu acerquei máis tal e tal, pero ele estaba dentro da ambulancia xa e non o vin, non sei como estaba nin como non. Eu sei que cando viñen para casa me dixeron que estaba morto. Pois precisamente para luitar contra a sinistralidade este luns comeza unha nova campaña de vixilancia da Dirección Xeral de Tráfico centrada en 2 problemas graves ao volante, o alcohol e as drogas. Ata o vindeiro 21 de decembro faránse controis sobre todo en zonas de turismo e ocio relacionadas coas celebracións do Nadal. Tráfico lembra a importancia da condución responsable. O ano pasado o alcohol estivo presente no 12% dos accidentes. O alcohol e a condución son incompatibles. Achéganse as festas de Nadal, probablemente moitos asistiremos a cenas familiares, con amigos, con compañeiros de traballo. Hai que evitar conducir se consume alcohol. Eu penso que é unha boa iniciativa porque sigue habendo bastante xente irresponsable, entonces eu vexo adecuado esta campaña. Debería ser máis veces no ano. Agora mesmo en Lalín un grande operativo de busca intenta localizar a Victoria, de 58 anos. É veciña de Corpiño e leva case 24 horas desaparecida. Victoria ten Alzheimer e vírona por última vez onta á tarde nunha aldea veciña. Levaba o móvil e a familia logrou en certo momento falar con ela. Díxolles que estaba perdida e que non sabía onde estaba. Non lograron volver falar con ela. E desde ese momento dixo que estaba nun camiño, que seguía perdida, que estaba cerca da casa, pero que non sabía exactamente onde estaba. Entón, nada, aconsellouselle que non se movera. Hai 2 días que un incendio tremendo calcinou completamente a vivenda dunha familia de Xunqueira de Espadanedo na provincia de Ourense. Pois ben, a solidaridade dos veciños non tardou en chegar. Usan o ximnasio do antigo colexio como almacén para recibir as doacións para facilitarlle a vida aos damnificados. Levaron sobre todo roupa e calzado, o que máis urxe para que esta familia poida ir volvendo á normalidade. Todo es material, pero claro queda la angustia, la tristeza, el dolor tenía una perrita, una gata, y da mucha tristeza, mucha nostalgia. Continúa a busca dos 3 mariñeiros desaparecidos tras naufragar o barco no que traballaban na desembocadura do Miño entre Camiña e Mailaguarda. O mal tempo está complicando estes traballos. Xoel, imos en directo, contanos, hai algunha novidade? Pois polo momento, Alberto, sen novidades do paradoiro deses 3 tripulantes de orixe indonesio que desapareceron onte ao embarcar ou naufragar a súa embarcación o Vila de Camiña, un buque con base no porto portugués do mesmo nome e que emborcaba a primeira hora da tarde nunha zona rochosa da illa da Insua, no límite natural entre Galicia e Portugal. A situación do mar e tamén as condicións meteorolóxicas están complicando sobre todo as tarefas dos equipos de rescate coordinados pola Autoridade Marítima Portuguesa, no que interviñeron
viñeron durante esta mañá medios aéreos, tamén terrestres e marítimos, algúns tamén procedentes de Galicia. O responsable do operativo confirmaba esta mañá a Televisión de Galicia que entre as causas que se barallan detrás deste naufraxio estaría un posible golpe de mar que tería feito emborcar a esa embarcación por completo. Desta hora o balance é ese de 3 persoas desaparecidas, 3 tripulantes desa embarcación e outros 2 rescatados con vida. Trataríase do patrón da embarcación e doutro mariñeiro. A primeira hora da mañá retomáronse as tarefas de busca dos 3 mariñeiros desaparecidos. No dispositivo participan medios portugueses e galegos. Búscanos por terra, mar e aire entre a localidade lusa de Áncora e a galega da Guarda. Porén, as condicións meteorolóxicas están a dificultar moito os traballos. Desde manhã, nas primeiras horas, tentamos ir à ilha da Ínsua, mas as condições meteorológicas e oceanográficas já não permitem o desembarque na ilha em segurança dos operacionais, pelo que vamos ter que esperar por uma nova janela de oportunidade para poder avaliar condições de eventualmente fazermos um mergulho nas proximidades do naufrágio. O pesqueiro permanece encallado nas rochas ao carón do illote da Insua na desembocadura do Miño en augas portuguesas. Ali foron rescatados os 2 sobreviventes do naufraxio, o patrón e o mariñeiro. A Capitanía Marítima de Camiña confirmou que no interior do barco non estaba o resto da tripulación. A embarcação ela está encalhada neste momento na zona rochosa da ilha da Ínsua e permanece no mesmo local. Ontem tivemos a oportunidade de ir ao seu interior e confirmar que os 3 desaparecidos não se encontravam no interior da embarcação. A investigación está aberta, pero todo apunta a un golpe de mar como causa do naufraxio. A nossa análise preliminar tudo indica que tenha sido um golpe de mar, o que nós designamos de golpe de mar, que fez com que a embarcação virasse e depois encalhasse na zona rochosa da Ínsua. No dispositivo traballan medios galegos e portugueses. No mar, un total de 4 embarcacións. Por aire, un helicóptero da Forza Aérea Lusa e por terra, bombeiros de Áncora e de Camiña en apoio á Policía Marítima. Un home de mediana idade faleceu onte á tarde nun accidente de moto en Coirós. Bateu contra o portal dunha vivenda e arrincou. No impacto foi tan violento que faleceu ao pouco mentres os sanitarios intentaban reanimalo. A vítima dirixíase a súa casa en Coirós da Riba despois de repostar nunha gasolineira próxima. Esta é a pista pola que circulaba cando, por causas que se investigan, perdeu o control da moto e foi bater contra o portal desta vivenda. O impacto foi tan violento que derrubou e arrincou unha das follas do portal que estaba anclada nunha columna de formigón. Na finca aínda quedan restos da moto que quedou dentro da propiedade, mentres que o corpo da vítima, aínda con vida naquel momento, estaba fora. Unha moza que reside nunha vivenda próxima e que regresaba a casa topou co accidente de casualidade e alertou os servizos de emerxencia. Os sanitarios intentaron reanimar o motorista sen éxito. Eu que sei é todo por o que me dixo a filla, sabes? Estaba que pasou e o veo ali tirado de casualidade e nada, chamou ao 112, estaba vivo cando chegaron e nada, eu a él non o vin, eu acerquei máis tal e tal, pero ele estaba dentro da ambulancia xa e non o vin, non sei como estaba nin como non. Eu sei que cando viñen para casa me dixeron que estaba morto. As testemunhas do accidente aseguran que o casco estaba atirado a certa distancia do lugar do impacto, o que fai supoñer que ou ben non o levaba posto ou non colocado debidamente. Unha circunstancia que tamén puido influir no desenlace fatídico do sinistro. Veo o casco ali tirado e despois veo ali unhas luces debaixo do portal e ele estaba fora, quero dicir. A moto estaba debaixo do portalón que o arrancou e ele estaba ali de fora do cierre. A Garda Civil de Tráfico inspeccionou a zona tras o accidente para intentar esclarecer como se produciu. Sorpresa entre os veciños do concello de Mos por un camión que deixou numerosos estragos ao seu paso. Unha residenta puido ver como o conductor do tráiler circulaba de xeito errático durante a noite. Bateu contra varios coches que estaban aparcados na rúa e tamén contra o muro de algunhas vivendas. Ademais, impactou contra un poste do tendido eléctrico. Os afectados están indignados porque, lonxe de parar, o camión seguiu o seu curso como se nada pasase. Deu ser sobre as 6 da mañán. Supuestamente un tráiler, non podo afirmalo porque non o mirei, claro. Pero polas marcas do coche e o que fixo aquí nos postes, ou un tráiler ou un 4 eixos, un camión grande, un articulado. Pegou no poste, no coche, pegou arriba contra o muro, pegou o coche da veciña e non se sabe nada. Ela estaba casualmente levantada e escoitou un estruendo, saiu pola ventana, xa viu
entendeu que deron que bater ao camión contra algún sitio, porque sí que vira que era un camión, e teño as imaxes, pero claro, non se ve nin a matrícula, nin claramente que tipo de camión é. Sabemos que é blanco. Sí, un ruido muy fuerte, sí, foi quando o meu vizinho me foi a chamar e me mandou vir afora e, quando saímos afora já miramos o espetáculo. Estes dois coches, todos destroçados, foi um ruído forte, a verdade. Esta que ven é algunha da axuda que está recibindo a familia afectada polo incendio de Xunqueira de Espadanedo en Ourense. O lume calcinara todas as súas cousas hai 2 días e a axuda non se fixo esperar. Nuns minutos aquí no Galicia Noticias contamos esos detalles. Ahora mesmo fixemos un chamamento á veciñanza para que nos axudasen e colaborasen no que pudesen, tanto a nivel alimenticio como de roupa, que a verdade é que está sendo bastante bo. Hoxe á tarde comezaremos a facer a primeira selección da roupa e demais que nos trouxeron. Ben, ás portas do Nadal o consumo de drogas e alcohol é incompatible coa condución, ben o sabemos. É a mensaxe que unha vez máis impulsa a Dirección Xeral de Tráfico na campaña de concienciación que xusto comeza hoxe. A tradicional campaña de vixilancia e control de alcohol vaise prolongar a todo domingo e desenvólvese a nivel nacional en estradas e vías urbanas. No que vai dano, o consumo destas sustancias estivo detrás dun importante número de accidentes con resultado de morte. Que evitar conducir se se consume alcohol, buscar algunha alternativa, buscar algún conductor que non beba ou utilizar outro tipo de transporte, porque é unha causa moi grave de concorrencia de accidentes de tráfico, además de sinistros mortais. Que é unha boa iniciativa porque sigue habendo bastante xente irresponsable, entonces eu vexo adecuado esta campaña. Debería ser máis veces no ano, non só ahora en Nadal. É o achado por parte dun cazador dun corpo na tarde deste domingo que pode pechar o caso da muller de 53 anos desaparecida en Lalín hai un mes. A falta de confirmación oficial, a zona onde apareceu e a roupa que vestía indican que se trata de Clotilde Teixeira. Perderaselle a pista o 17 de novembro cando saíra a camiñar. O cadáver estaba en avanzado estado de descomposición nunha zona de monte baixo a uns 100 metros da rotonda de entrada ao municipio lalinés. As batidas buscarana xusto por esa zona, pero sen éxito. O que sí que a Garda Civil busca a estas horas outra desaparecida en Lalín. Trátase dunha muller de 58 anos enferma de Alzheimer que leva desaparecida dende o domingo ás 5 da tarde. A familia puido falar con ela por teléfono esa mesma mañá, pero non foi quen de indicar onde se atopaba. Un equipo especializado da Garda Civil está intentando encontrar o móvil nestes mesmos momentos para reducir así a zona de búsqueda. A Garda Civil tomou o lugar da Devesa de Arriba na parroquia lalinense de Santa Baia de Losón. Máis de 14 axentes, un helicóptero con cámaras térmicas, unha unidade de cans de rastrexo e a unidade Pegaso de drons traballan contra o reloxo para localizar a Victoria, unha veciña de 58 anos de idade enferma de Alzheimer que leva desaparecida dende as 5 da tarde do domingo. Desde o mismo momento iniciamos o dispositivo de búsqueda durante toda a noite, non? Estivemos mirando todo o que son os arredores da vivenda onde reside esta persona, aquí nesta área, e bueno, durante toda a noite pois non conseguimos atopala, e agora xa no horario diurno pois hemos activado todos os medios de que dispón a Garda Civil. Vamos usar todos os medios que contamos, todos os medios tecnológicos para iso, como repito, para que o que máis interesa atopala a mellor premura posible, non? No operativo de busca tamén participan varias dúcias de veciños que están coordinados por integrantes de Emerxencias e Protección Civil de Lalín. A última información que hai de Victoria é que conseguiron contactar con ela por teléfono en 2 ocasións, a última esta mesma mañá. Ora mañá volvemos a ter noticias dela porque conseguiu falar o seu marido con ela e sobre non sei se eran sobre as 9 da mañá, algo así, un pouco antes das 9. E desde ese momento dixo que estaba nun camiño, que seguía perdida, que estaba cerca da casa, pero que non sabía exactamente onde estaba. Entón, nada, pues aconsellouselle que non se movera. Actualmente están buscando nun radio de 3 kilómetros, pero esperan reducir a zona de busca nas próximas horas, xa que un equipo especializado da Garda Civil está tentando localizar o móvil de Vitoria. Fontes da Benemérita tamén nos avanzaron que nas próximas horas está previsto que se sumen máis axentes ao operativo.
Na Coruña continúa no cuartel de Lonzas o home detido por presuntamente acuitelar un mozo no parque de Santa Margarida o que lle causou a morte. Está previsto que pase xusto esta tarde a disposición xudicial. O Parque de Santa Margarida intenta recuperar a normalidade tras o tráxico suceso acontecido o sábado pasado no que un mozo duns 20 anos perdeu a vida tras recibir varias coiteladas, unha delas mortal, presuntamente a mans doutro home de 46 anos que adoita dormir aquí. Algúns veciños admiten que hai certa inquedanza na zona. Hai aí unha zona na que se reúne xente así que debe ter algún problema e sempre hai leas, non? Porque consumen sustancias non moi apropiadas. Entonces, ali onde, ao final, casi na saída coa ronda de Nelle, nesas mesas, eu creo que hasta queda xente a dormir e vive xente pola noite, porque antes o parque estaba pechado, pero ahora xa non está. Amigas que viven por la zona dicen que es peligroso salir hacia después de las 6, 7 de la tarde, sobre todo en invierno, y después en verano, vamos, mucho más tarde, porque al final se juntan bandas que están metidas en la droga y claro, al final la gente rehuye tanto del parque como de las zonas de alrededor. E pelexas con armas non vi moitas, pero discusións sí, porque ali, bueno, xa lle digo, naquela zona é un pouco complicado. De noite, de feito, sería moi aconsellable non pasar por aí. En canto se vai a luz do día, é mellor non pasar. Deixate pasmado, non? Estas cousas que pasan. Unha persona nova sente que está un pouco vivindo baixo mínimos, entón vai a saber cal é a historia personal de cada un. O presunto agresor tiña unha orde de expulsión desde o 2014, amoreaba varias denuncias por feitos violentos e xa fora detido por ameazas e lesións en varias ocasións. Desta volta, as forzas de seguridade conseguiron prendelo no barrio da Sagrada Familia pouco despois de que fuxira do parque de Santa Margarida tras a agresión mortal contra as 8 da tarde do sábado pasado. Polo momento, permanece en Lonzas á espera de pasar a disposición do xuíz. Continúa a busca das 5 persoas que este venres asaltaron unha familia en Carballo deixándoos atados e levando unha cantidade importante de cartos e tamén xoias. Segundo apuntan fontes próximas ao caso, o suposto atraco tivo lugar a primeira hora da mañá na vivenda dun matrimonio de octoxenarios e sospeítase que os autores levaban tempo controlando as vítimas e que coñecían os seus hábitos diarios. Foi a muller que realiza labores de limpeza na casa quen avisou no primeiro momento a unha das fillas que acudiu co seu home e que tamén acabaron inmovilizados. O suceso aínda está baixo investigación, neste caso a cargo do equipo territorial da Policía Xudicial da Garda Civil de Carballo. Os afectados tiveron que recibir asistencia sanitaria, xa que o asalto, segundo contan os veciños, foi bastante violento. En Bueu, a Garda Civil investiga unha vaga de roubo rexistrada nos últimos días en diferentes parroquias do concello. Os asaltantes aproveitan que os propietarios non están na casa para roubar, Iria. Pois sí, xa sucedeu o ano pasado nestas mesmas datas próximas ao Nadal, que se produciron roubos nas parte alta das parroquias de Bueu e de Cela. Dende o pasado xoves e durante toda esta fin de semana producíronse alo menos 5 asaltos nos lugares de Murráns, de Norte e aquí onde nos atopamos en Igresario. En todos os casos, os ladróns aproveitaron a ausencia dos propietarios para entrar nas vivendas e roubar cartos e outros obxectos de valor. A Guardia Civil xa está a investigar o tema e tamén nos recorda que se imos pasar tempo fora da casa, sobre todo nestas datas, que non é boa idea deixar as chaves baixo ao felpudo ou nalgunha maceta, tamén que valiremos os buzóns e que mesmo deixemos algunha luz acesa ou algunha persiana sen baixar co fin de disuadir os ladróns e que pensen que aínda estamos na casa. Grazas, Iria. Na Coruña, un dos vixilantes de seguridade do Hospital Doza perdeu parte dunha orella por unha dentada dun paciente da área de psiquiatría. Sucedía cando intentaba inmobilizar o enfermo para conter o seu estado de agresividade. O garda precisou medio cento de puntos de sutura. Os sindicatos USO e UGT exixironlle aos Sergas que adopten medidas inmediatas para evitar novas agresións. Dende a área sanitaria a Coruña C lamentaron o suceso e confirmaron que están investigando o caso. Brutal pelexa na zona de Copas de Carballo, son 5 mozos, todos da vila, e alo menos algúns deles reincidente neste tipo de conflitos. Escuiten. Víveno como un espectáculo, pero non. Empezan dous cun intercambio de puñadas, non sabe moi ben a conta de que, pero a lea vai a máis e acaban pegando alo menos 5 mozos. Nos que suele haber festa, pois é o que hai, sabes? En plan, aquí sempre hai algún follón, pero
igual que en todos os sitios, sabes? Pero a xente sole facelo cando está borracho ou calquer rollo, aí xa ves, non podían nin con eles mesmos. Vese na imaxe, o primeiro en achegarse supostamente o irmán dun dos implicados que case nin se ten en pé. Dun empurrón cao o chan e acaba levando a peor parte, con patada das que resoa incluída. Hostia. Ese chamamos al local, que tal o ves? Chama. No chame de nada, que se non dá, chame. Si chaman ao local, pero cando a patrulla chega xa non quedan testemunhas, só o vídeo que foi circulando de móvil en móvil e que impresiona non só polos golpes, senón tamén polo aplauso dos que miran. A parte da pelea en sí, había un grupo de xente que os estaba aplaudindo e dicindolle dalle. Eu non entendo como poden pasar este tipo de cousas. Entón, bueno, quedoume moi mal corpo. Onte estuve mal todo o día, hasta tuve un pesadelo pola noite. Non, cando hai así, ou sigues ao ten, non te metes a ningún problema, ou chamas, ou intentas intervenir e separarlos e para. Ala, acabou. De momento nin a Garda Civil nin a Policía Local constan denuncias. Coméntase que ao menos algún dos implicados é conflictivo e aficionado ás leas, pero preocupa ese nivel de agresividade e, sobre todo, que se normalice entre a rapazada. Ai, pero pensei que era antes, joder. Unha concentración letal de gas que en marzo de 2024 case lle custa a vida a unha familia viguesa. O caso chega este luns aos tribunais. Os afectados son 3 membros da mesma familia que acabaron no hospital por inhalación de monóxido de carbono. Denuncian a empresa suministradora pola mala combustión da caldeira e a fuga do gas debido, din, a falta de revisións. Sucedeu nun chalé dunha urbanización de San Miguel Doia e solicita máis de 13.000 euros de indemnización polos danos e custos da instalación da nova caldeira. Pola súa parte, a demandada asegura que os litigantes tiñan un contrato de servizos cunha empresa filial, pero autónoma e independente. A solidariedade dos veciños de Xunqueira de Espadanedo non se fixo agardar. Hai pouco máis de 48 horas que un incendio calcinou a vivenda dunha familia da zona e xa iniciaron unha campaña para axudalos, Cristina. Como almacén están empregando o ximnasio do antigo colexio de Xunqueira de Espadanedo, hoxe sen nenos, como poden ver, xa hai bastantes bultos aquí amoreados, foron doazóns que foi habendo durante toda a fin de semana, esta mesma mañá, sobre todo roupa e calzado, que máis surxe para que esta familia poida ir volvendo á normalidade. Os 3 bares da vila, a oficina de turismo e mailo museo de Niño d'Águia son os puntos de recollida do material que posteriormente trasladan ao ximnasio do antigo colexio para clasificalo. Os promotores da iniciativa, Cáritas, Concello e Protección Civil, solicitan alimentos, produtos de hixiene, roupa e calzado. Tamén lles buscan unha nova vivenda de alugueiro na zona. O primeiro era eso, vestimenta e alimento para estes días, agora mesmo quedanse con uns familiares. Viven con uns familiares, pero claro, a curto prazo, porque a largo prazo non é fácil, porque ao final as casas son o que son, os lugares son pequenos. Entonces, eso, primeiro lugar eso é buscar aluguer. O lume, que se iniciou na noite do venres pasado, calcinou por completo a vivenda situada no lugar da Touza e mesmo afectou outras 2 lindeiras. Deixou sen nada unha parella e a súa filla de 4 anos. Tamén perderon as súas mascotas, como nos relataba a muller o día despois do incendio. Todo es material, pero claro queda la angustia, la tristeza, el dolor de... Tenía una perrita, una gata, y da mucha tristeza, mucha nostalgia. Naturais de Colombia levaban un tempo vivindo aquí e o propósito da campaña solidaria é que o poidan seguir facendo. O rapaz traballa nun dos barrios do pobo, a chica traballa en Maceda, no pobo veciño. Entonces, bueno, a nena vai á escola cos nenos daqui, entonces, bueno, eu creo que eso, xa se integraron, a intención é quedarse. Me pareceme ben, quedaron sin nadiña, a falta de apoio xa, así que todo o mundo colaborará. É unha época aparte complicada, claro, imagínate este tempo, as festas e todo, quedar sen nada, ten que ser complicado, lógicamente, o que se pode axudar. Tamén no Concello da Mezquita están estudando a maneira de axudar a dona destoutra vivenda que ardeu o sábado, horas despois do incendio de Xunqueira. Neste caso, a muller non estaba na casa, pero sí os seus 3 cans. Só un sobreviviu. O carril de entrada a Lugo pola Nacional 640 leva días cortado debido ao risco de derruba dunha das casas en ruínas. A raíz desta medida de seguridade ves afectado o tráfico pola estrada o seu paso polo barrio da Fervedoira.
Unhas barreiras impiden o paso por un dos carrís da Nacional 640 diante dunha casa en ruínas no barrio lugués da Fervedoira. A policía local tomou esta medida ante o risco de que a fachada do inmoble caia sobre a estrada. Como resultado, dende hai días está a ver afectada a circulación de vehículos neste tramo dunha das principais entradas á cidade. De noche prácticamente non se ve. Pusieron unha luz que prácticamente non ilumina. Esa casa estaba moi mal, estaba moi peligrosa porque estaba toda xa pandada para a cartera e iba a facer un destrozo. Eso xa o mirei moitas veces. Esa casa vai a haber unha desgracia. Hai un veciño que denuncia que está a punto de caer, veñen, cortan un carril e agora temos un carril cortado, cuando os expedientes destas casas que están en ruínas xa habría que habelos feito hai anos, non esperar agora. Segundo os donos da casa en ruínas, o inmoble vai ser apontalado. Non é o único nun barrio onde a veciñanza leva anos demandando melloras como a construción de beirarrúas, polo menos nunha das marxes da estrada. Levamos anos protestando porque, además, que fagan unha acera, do digo das dos lados, pero dun lado poden facela. Haxa unhas aceras, que haxa sitio para andar, normalmente. Nos levamos demandando que a entrada a Lugo non pode estar abandonada da maneira que está. As casas, se te das conta, están todas abandonadas e temos este problema de que en cualquier momento cairá unha casa destas á carretera e habrá, pues vamos, esperemos que non haya unha desgracia personal, pero durante muchísimos anos levamos denunciando a entrada a Lugo. Isto é nefasto. O que temos é que cambiar isto. Unha vez rematada a nova estación intermodal, espérase que se incremente o tráfico de autobuses por esta entrada a Lugo. Neste sentido, dende a Deputación Provincial anunciaron que asumirán o custo íntegro do seu arranxo. En Novo Mesoiro, na Coruña, os veciños dun edificio de vivendas sociais non poden máis. Están desesperados por causa das filtracións e humidades que afectan as súas vivendas. Unha situación que, din, levan anos padecendo e para que les reclaman unha solución urxente. En nada, oímolos a eles mesmos contar esta historia. Como podes ver, é unha habitación que en principio a residente desta vivenda, pois aquí dormían os seus netos, pero que xa non poden vir. En Lugo hai novidades na ordenanza que regulará a zona de baixas emisións do centro histórico. Circular ou estacionar sen permiso multarase con ata 200 euros. O Concello avanza na elaboración desa nova normativa. Os primeiros 6 meses serán de adaptación e non se vai sancionar. A nova ordenanza mudará por completo a forma de moverse polo centro histórico de Lugo. Os estacionamentos serán máximo de media hora, excepto para algúns servizos como emerxencias ou funerarios. Os residentes terán que estar rexistrados, así como comerciantes ou os que teñan, por exemplo, unha praza de garaxe en alugueiro. A zona de baixas emisións repartirase en 6 áreas e a carga e descarga estará limitada a 2 horas pola mañá e 2 no serán. O acceso estará prohibido para os vehículos de máis de 5.500 kilos. Agárdase que o documento se aprobe en pleno deste mes. Ben, en Arzúa, o vendedor da 11 da Praza de Galicia elaborou unha estrutura decorativa artesanal pro seu posto con motivo das festas. Leva xa 5 anos fabricando estas construcións ornamentais como tradición. A súa última creación consiste, van ver, nunha cabana feita coas canas do miño. Haxa choiva ou frío, Manolo acode todas as mañás a este recuncho da Praza de Galicia de Arzúa para vender cupóns da 11. Leva 25 anos no oficio, máis de 10 deles fixo na súa actual administración e no último lustro iniciou o costume de decorar a esquina na que traballa con construcións artesanais durante o Nadal. A tradición, que realmente arrancou no Entroido e se estendeu tamén ao inverno tras a pandemia, baséase na elaboración de estruturas decorativas con recursos naturais. Este ano construíu unha colorida cabana coas canas do millo. Eu xa empecé o carnaval hai moitos anos e facías tamén cousas así. E daí empecé, entonces, como teño un rato libre pois á tarde, pois gustame facer unha cousa aquí para os clientes máis que nada, para que a xente se motive. Estamos aquí, axúdame a vender, porque ter máis relacións que as persoas. Este ano douseme facer polas canas do millo, porque se lles tiña ganas, porque teño un colorincho, deixan un color así cando van secando, ben ves como está agora, que ten varios colores. E a xente parece que é pintada, non? É unha cousa real da naturaleza. Grazas ás súas obras, a popularidade de Manolo foi crecendo entre a veciñanza de Arzúa, aínda que moitos dos residentes da zona xa eran clientes habituais. Ademais do seu traballo artesanal, os veciños salientan a súa proximidade e sentido do humor.
Disfrutamos todos delas, porque a veces non están fixas, a veces son itinerantes, o sea que encima van recorrendo as rúas. É alguén que é moi currante, fainas moi ben, fai moitas e moi ben. É unha alegría para o povo. Encantadísimos con eles, porque ademais ten un humor que non vexas. É precisamente esa proximidade cos seus clientes e veciños o que para Manolo é o mellor do seu traballo. Na outra cara da moeda tópanse os climas adversos, razón pola que xa solicitou un quiosco. Iso sí, independentemente de se llo acaban concedendo, a súa tradición artesanal chegou para quedar. O día que me poña un quiosco, pois despois voulle poñer luces ao quiosco. Non vou perder a tradición porque traio ao quiosco, non, vou seguir igual. Comeza a temporada de Beléns con propostas do máis singular. Unha pequena aldea de Borborás aproveitan cada recuncho para recrear escenas e personaxes, tanto da Biblia como da cultura rural galega. Unha ruta de Beléns que muda cada ano para atraer visitantes. O camiño que leva a Belén está en Figueiroa, unha pequena aldea de Borborás con media dúcia de veciños. Bueno, moi poucos. 5, por allá outros 2 ou 3, poucos. No patio dunha casa recrean o que sería o lugar de Belén ao estilo galego, con escenas evocadoras da vida rural, desde a mulleres follando o millo, o ferreiro, o zoqueiro ou un pescantín que se incorporou este ano ao repertorio. Que está no seu barquiño co seu cabaliño de mar, aquí que ten o seu barquiño co cabaliño de mar, e xa pescou unhas castañetas, e ten aquí lubinas. Tamén hai novidades na taberna. Hai novos personaxes aquí. Bueno, os porquiños xa estaban o ano pasado, pero buscamos aquí ao neno un hueco aí cos porquiños e o carriño, que é a novedade este ano. O espazo central é este, o 24 de decembro recreará o nacemento, pero por agora é só un cortello. A ver, isto é un pouco secuencial, porque ahora mesmo a señora está facendo un caldo aquí, como se fora un pouco pois a súa hábita e tal, que o neno non naceu, María e José tampouco están no pesebre. Jaime e a súa parella Loli son os ideólogos de toda esta representación que naceu en 2011 como unha cousa pequeniña, familiar, ata dispararse coa pandemia. Polas circunstancias, tuvemos máis tempo, non tiñamos tanto a donde ir, a donde salir, non se podía ir a casa dos familiares, pois punto, pois dice, pois estamos aquí en casa. A idea callou e empezáronse a sumar veciños, a última en incorporarse foi Menchu, que acaba de aterrar desde Mallorca. Llevo un mes aquí, toda una aventura, y me encontré aquí en este pueblo con este matrimonio que le da esta vida, tanto en Halloween como ahora en Navidad, y estoy flipando, me están metiendo así en la Navidad de lleno y muy guay, la verdad es que está muy bien. Para demostrar que o rural está moi vivo, convídannos a percorrer a súa aldea seguindo a ruta dos Beléns. Veciños dun edificio de vivendas sociais de Novo Mesoiro na Coruña denuncian filtracións, tamén humidades nas súas vivendas. Unha situación que din levan anos padecendo e para que reclaman unha solución. Este era o cuarto dos nenos dunha vivenda situada no 9º andar, unha estancia da que non se pode dispoñer debido ao seu estado. Así non lo conta Maite, que preside a Asociación de Propietarios do Edificio. Como podes ver, é unha habitación que en principio a residente desta vivenda, pois aquí dormían os seus netos, pero que xa non poden vir. Con mensaxes como esta amosan o seu malestar. Son en total 160 pisos repartidos en 4 portais da rúa Ribeira Sacra, vivendas sociais construídas pola Xunta. As máis afectadas son as dos andares máis altos, pero tamén alcanza as zonas comúns. Foi o que pasou coas últimas chuvias. Saímos do ascensor e vamos ás vivendas. Hai zoas que se ve que o mou permanece e iso é porque dai estaba a caer auga. A auga estaba caendo por aí e por todo o teito, se vedes, hai unas grietas por aí que se ve que o teito está rasado polo tema da auga. Estaba caendo no cubo e cada 20 minutos estaban recollendo a auga. Realizouse unha intervención puntual para deter a filtración, pero din que así o problema non se resolve. As filtracións proceden do tellado. Aseguran que levan anos agardando por unhas obras de rehabilitación que non dan chegado. Con todo, como interlocutora coa administración, Maite amósase confiada. As garantías que me están dando neste intre, a Xunta é que van a intentar facer un procedimento de emerxencia, un procedimento que sexa o máis rápido posible para intentar que se subsane o problema.
Mentres tanto, vense obrigados a seguir convivindo con filtracións e humidades.